Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Alberto Fernández Diz é unha desas persoas que por distintos avatares da vida a súa existencia ten sido moi problemática. Pero Alberto, el chino, que é como lle chaman no barrio, ten esa sabiduría coa que é capaz de afastar os malos augurios e derivar a súa enerxía en positivo. Alberto tense convertido en un escritor e poeta que describe con mestría tanto os momentos difíciles da súa vida como o agarimo que recibe da súa nai e tamén dos seus compañeiros, que sentímonos honrados de compartir espazo con el no grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe para min é un prazer poñer voz ao poema Se as camas falasen, que Alberto regálanos no número 19 da nosa revista. Se as camas falasen. A túa mellor almofada é o meu peito. A mellor almofada é descansar a túa cabeza no meu peito. As mantas que máis abrigan son o teu abrazo. A cama perfecta é conversar en paz. As túas mans sobre o meu corpo son un camiño cara ao ceo. O murmurio das túas palabras ouriza a miña pel. Os teus bicos envólvenme nun niño de ilusión. Dous corpos nun fúndense nun amor eterno. Dedicada a Bego, almofada de amor. Grazas, Alberto.